A Xunta de Galicia publica hoxe no DOGA a convocatoria 2026 do programa Reencontros con Galicia, unha iniciativa impulsada pola Secretaría Xeral da Emigración co obxectivo de favorecer o reencontro coa súa terra de orixe das persoas galegas maiores de 65 anos residentes no exterior. O programa vaise desenvolver entre o 7 e o 17 de outubro de 2026 e durante a súa estadía as persoas beneficiarias vanse aloxar nas residencias de tempo libre da Xunta en Panxón Nigrán e o Carballiño, onde van participar tamén nun completo programa de actividades socioculturais orientadas a favorecer o contacto coa realidade galega actual, o achegamento á cultura e o reforzo dos lazos familiares e afectivos. A convocatoria deste ano consolida o crecemento progresivo da iniciativa tanto no número de prazas como no seu alcance territorial. En concreto, amplíase ata 250 prazas en resposta ao incremento da demanda rexistrada en cada edición e incorpórase a participación de persoas residentes en Europa que se suma á procedencia de América xa contemplada. Deste xeito, búscase garantir unha maior igualdade de oportunidades no acceso ao programa entre a diáspora galega. Na última edición de 2025 participaron preto de 200 persoas procedentes da Arxentina, Brasil, Cuba, Uruguai e Venezuela, cunha media de idade de 79 anos que tiveron a oportunidade, moitos eles, tras décadas desde a súa marcha, de reencontrarse ca Galicia actual e coas súas raíces.